consentida, sin lugar a dúbidas, polo Partido Popular, consentida no noso país e consentida, ademais, como modus operandi no conxunto do Estado. Efectivamente, o que queremos é que se reprobe a subdelegación de goberno polos feitos que teñen acontecido despois de que un bombeiro, unha persoa que traballa para todos e todas nós, amosara como un exemplo de dignidade, amosara que son as persoas da cidadanía, son os traballadores e traballadoras públicos, son os bombeiros e bombeiras deste país os que realmente están a defender os dereitos fundamentais. E pola contra, é o Partido Popular o que está cargando contra os dereitos fundamentais, é o Partido Popular o que insiste e denuncia aos bombeiros que son exemplares e é, ademais, o Partido Popular o que está a reprimir a eses traballadores públicos que non solamente fan o seu labor correctamente, sino que son un exemplo de dignidade para todos e todas nós. Como saben vostedes, por desgraza, no noso país asistimos a múltiples desafiuzamentos. Temos recentemente tamén publicados os datos do Banco de España do último semestre, que seguen a ser estremecedores para todos e todas nós, a pesar de que ao Partido Popular dealle exactamente igual. E temos a desgracia de que vivimos efectivamente unha situación dramática no ano 2013, no pasado ano, no que unha muller maior, unha anciá, Aurelia Rey, foi desposeada da súa vivenda de maneira brutal, a pesar de que tivemos efectivamente exemplos da cidadanía activa, en particular dos movimentos sociais de stop desafiuzamentos que impediron durante 3 días que esa barbaridade se acometera. Teño que dicir, porque ademais estivemos ali presentes neses días, teño que dicir que foi un exemplo de dignidade e de pacifismo. A única brutalidade foi directamente emanada por parte das forzas da orde pública e por parte desa delegación de goberno que deu instrucción de cargar contra esas persoas, mesmo contra compañeros que están aquí, o señor Jorquera, mesmo con fotos que revelan quenes éramos violentos nese desafiuzamento. Pero temos que dicir que o máis inaudito e seguramente o caso singular é que a propia delegación de goberno dera instruccións de interpoñer accións contra un bombeiro que, insisto, negouse a cortar unha cadea porque decía e sigue a decir que o seu traballo non consiste en despoxar as persoas das súas casas, senón que o seu traballo consiste en desenvolver as tarefas para as que lle retribúen, que é justamente os labores de emerxencias. Efectivamente, é grosero ler unha sentenza dictada o día 6 de novembro de 2014 na que se le condena a esta persoa que, insisto, debe ser exemplar para todos e todas nós, se lle condena nada máis e nada menos, di esta magistrada, por provocación de reaccións no público e alterar ou poder alterar a seguridade cidadana. E mesmo tamén decide esta xuiza imporlle ás costas a esta persoa que, insisto, non solamente foi exemplar, sino que debe ser un exemplo a seguir no conxunto da función pública. Dende a Alternativa Galega de Esquerda queremos traer este debate aquí, porque no conxunto de todo o Estado e no conxunto do país, moitos e moitas funcionarios, funcionarias públicas e persoal público están a desenvolver unha campaña na que abogan a obxección de conciencia no desenvolvemento das tarefas públicas. É curioso como o Partido Popular, que invoca a obxección de conciencia, por exemplo, para evitar a práctica de interrupcións voluntarias de embarazos na rede pública sanitaria, é curioso como se negan vostedes, tamén neste caso, e por razóns ideolóxicas profundas, como foi o caso do señor Roberto Rivas, pois razóns ideolóxicas profundas amparadas no artigo 16 da Constitución, é curioso como aquí vostedes non permitan que o persoal público poda aducir razóns de obxección de conciencia para negarse, insisto, a vulnerar os dereitos fundamentais.
Desde logo, nos non vamos a combatir a sentenza. Non nos queda máis remedio que respetala, pero non compartimos en absoluto o que aquí se fixo. Pero menos compartimos a actitude do Partido Popular silente e esperamos que, desde logo, muden agora votando a favor desta iniciativa, porque, sin máis, é evidente que vostedes están gobernando en contra ou son enemigos realmente do povo. Porque, insistimos, a propiedade privada, como defende o Partido Popular, non é ilimitada. A propiedade privada, como se está a resolver e a dictar xa por moitos tribunais, ten límites, entre eles a dignidade persoal e humana. E non é digno, nin se respeta os dereitos fundamentais, cando votamos a unha anciá, unha persoa maior da súa casa e a deixamos completamente desamparada. Mesmo tamén queremos lembrar que o Partido Popular sigue a incumplir toda a normativa internacional vixente na materia. Xa trouxemos en distintas ocasións iniciativas a este pleno e mesmo tamén teñen vostedes dúas sentenzas dictadas polo Tribunal de Xustiza Europeo na que lles din que están vulnerando a Directiva 93/2013. Esa directiva que primeiro lles dixo que era inadecuado porque non permitían causas de oposición no trámite de execución civil, pero que agora, cando despois vostedes de non permitir, non, ou non atender as demandas da plataforma de stop desafiuzamentos ou mesmo do que daquela reivindicou no Congreso a señora Ada Colau con asistida por 1,5 millón de firmas, pois realmente impide, non, de xeito efectivo que se cumplan os dereitos fundamentais no noso país. A verdade é que o noso país se están sacando as cores. A verdade é que aínda non teñen adaptada a normativa nesta segunda sentencia dictada en xullo, na que, como ben saben vostedes, non é propia a normativa que temos dun país democrático. Non é propia porque, como sabemos, na redacción que acuñou o Partido Popular, non lle permite recurrir en apelación ás partes cando son desestimadas as súas pretensións. E, efectivamente, o Tribunal de Xustiza Europeo voltou a dicir que España estaba incumplindo a normativa internacional. Pero non solamente é o Tribunal de Xustiza Europeo, é que a propia relatora especial da ONU en materia de vivenda nos está a dicir, no caso de España, que pasamos a ser directamente proveedores de vivendas asequibles a facilitadores dos mercados financieros. E é a propia relatora da ONU a que está sinalando a este Estado español como que efectivamente concibe a vivenda como un activo e non efectivamente como un producto básico ou que satisface necesidades básicas. En definitiva, vostedes están a vulnerar os dereitos fundamentais. En definitiva, xa votaron en contra nesta Cámara da petición que nos trouxemos dende a Alternativa Galega de Esquerda de recoñecer a ese bombeiro que tivo a valentía e orgullo de non formar parte dese proceso violento contra unha anciá na que vostedes pretendían, e así fixeron, votar da súa casa. Pedimos daquela unha medalla para este bombeiro, porque creemos sinceramente que o seu comportamento é exemplar. Vostedes, os homes e mulleres do Partido Popular, votaron en contra. Agora pedimoslle, á vista do que está a acontecer e á vista, ademais, dese comportamento brutal, violento, do señor subdelegado de goberno, pedimoslle que defendan os dereitos fundamentais, que se poñan dos lados, do lado das persoas máis débiles, víctimas desta crise, que por tanto defendan a dignidade neste Parlamento e voten a favor desta reprobación. Remato xa, señora presidenta. Vostedes ás veces non son conscientes da crise de representación que estamos a vivir. Vostedes non son conscientes de que cos seus comportamentos é obvio que a xente aí fora entenda ou crea que os parlamentos sirven para ben pouco. Vostedes gobernan contra a xente e por esa razón, como gobernan contra a xente, sin lugar a dúbidas, serán cuestionados nas rúas e serán votados con B, sin dúbida, do lugar no que hoxe se atopan. Creemos que unha causa de dignidade demostren que están a favor da defensa dos dereitos fundamentais, demostren que ese bombeiro foi exemplar para o noso país, como por certo tivo boa acollida no conxunto do Estado, e voten a favor desta iniciativa.
Gracias.